Sabías que melloramos a receita dos nosos Junior ecolóxicos de sempre? Agora son aínda moito máis saudables para os cativos. Elaboramos os nosos Junior con leite ecolóxico das nosas vacas que saen a pacer todos os días do ano. Froitas ecolóxicas, das de verdade. Os fermentos de sempre do yogur e o superfermento probiótico LGG. O superfermento LGG é o probiótico máis investigado para a rapazada. Axuda a fortalecer a súa flora intestinal, polo que contribúe a unha mellor conservación do sistema inmune. Os Junior son, ademais, fonte de calcio que axuda a manter os osos e os dentes moi fortes. Unha pequena axuda saudable para un superaventureiro. Cativos saudables son cativos máis felices. Tomar diariamente Juniors LGG e manter unha dieta equilibrada axudaráos a ser máis aventureiros e creativos e a sentirse moi ben por dentro e por fora.